Gracias, señor. Señora presidenta, señorías, dado que este simulacro de debate lleva todas las trazas no tocante a las intervenciones del Grupo Popular de ser una sucesión de contos chinos, no sentido metafórico da expresión, que xa se sabe que significa contar patrañas. Pois eu tamén lles vou contar un conto chino, pero non chino, chinés. Ou seja, non no sentido metafórico de contar patrañas, sino no sentido real de que é un conto chinés. É un conto que eu era de moi cativo. Logo descubrín que era un conto moi extendido, moi coñecido, por lo tanto seguro que todas as súas señorías o coñecen, non pretendo sorprender a ninguén con coñecementos de contos. Dos que os meus pais mercaban de neno, contos populares e lendas, libros de contos e lendas. Aprendín moitísimo daquela. Os que máis me gustaban eran os escandinavos, pero logo os hindús, os xaponeses e os chineses. E o conto chinés é moi sempre moi coñecido, é o conto do axedrecista, o emperador e o grao de arroz. Aquel en que na aposta do axedrecista co emperador, pois o que está en cuestión é si poñendo un grao de arroz nun tabuleiro de axedrez no primeiro recuadro. Coido que o xadrez ten 8, non? E 8 por 8, 64, nada máis que 64 cuadrículas. Pois si si poñendo cada vez pois o doble, ou outra versión é que unha progresión xeométrica exponencial, elevar ao cuadrado, pero así non pode ser o primeiro, porque un por un é un e un é un, por moito que se leve ao cuadrado, pois que lle entregase despois a cantidad de arroz resultante. Naturalmente que o emperador dixo que faltaba máis coa producción de arroz en China. E cando empezaron a poñelo, e empezou un, e logo dous, e logo por os catro, o catro por catro, daza seis, daza seis, presa de catada, cando chegaron ao resultado na última cuadrícula, non chegaba toda a producción de arroz chinesa para pagar. Bueno, o enigma para moitos das progresións xeométricas ou das progresións exponenciais. Isto que xa sabían na cultura chinesa, pois centos e centos de anos antes de Cristo, porque o conto é máis antigo que a Biblia. Parece que os autores do plans de consolidación fiscal e os xestores da débeda da Xunta de Galicia ignoran completamente. Ignoran que a fórmula do interés composto é unha progresión xeométrica. E que, polo tanto, pois a escala correspondente, coas modulacións correspondentes en canto aos parámetros que se introducen, pois o plan de consolidación fiscal o que dá lugar é aquilo que todos os días vemos, a que neste momento a débeda computada de Galiza a cada máis de 15.000 millóns ao remate do 14, que equivalen ao 27% do Producto Interior Bruto e a 213% dos ingresos correntes estimados nos orzamentos para o 2014. Ou seña, non chega toda a producción de arroz da China para o servicio da débeda, para amortizar ou para reducir a débeda que di que o plan de estabilidade fiscal ou de consolidación fiscal ten o objetivo primordial de reducirla, de reducida e de acabar a eliminación da débeda, sino que cada ano que pasa, xeométricamente ou exponencialmente, aumenta. E aumenta por unha razón moi simple, xa non se refire á ignorancia ou desconhecemento do conto chinés, sino ao desprecio absoluto pola intelixencia, non, de calquera de nosos diputados,
dos grandes economistas do século XX. E a ignorancia e desprecio absoluto da existencia é unha cousa que en primeiro curso de macroeconomía se estudia, que se chaman os multiplicadores keynesianos, que funcionan como o grau de arroz do conto chinés, só que non nun tabuleiro de xadrez, sino no esquema circulatorio macroeconómico do produto, a renda, o ingreso, o gasto e a demanda e a oferta globais. E como se decretou que o señor Keynes era un imbécil que fracasaba absolutamente, e se sacou da manga a un tipo que nunca escribiu unha sola liña de teoría económica, só ideoloxía, chamado Hayek, ignorante absoluto, como está demostrado, e os seus epígonos, o señor Hayek, o único que estaba, tiña obsesión. The way of servant, to servant, a servidume, camiño de servidume, a camiño de servidume, claro, aplicou, non? Estamos camiño de servidume, camiño de inferno. Pois entón ignórase que os multiplicadores keynesianos propagan tanto a expansión ou a reactivación como a recesión. Os multiplicadores keynesianos dan lugar a que a inxección de ingreso e gasto público reactiven e enxendren unha expansión, ou no caso que xa haxa, acelerana. Pero os recortes, ou seña, as drásticos reduccións de inxeccións de gasto público, o que fan é a progresión xeométrica da austeridade que mata. E agora xa non o di Beiras, o di o Papa Francisco, supoño que non será blasfemia, nin pecado decir que os recortes e a austeridade matan, porque dixo o Papa Francisco, e vostedes, a maior parte, son católicos, non sei se practicantes ou non, e moitos do Opus Dei. Claro que para saber como é o Opus Dei, habría que rever, simplemente volver a visionar o Código da Vinci, verdad? E xa non no libro, sino na película, abonda bastante. Visionen vostedes o Código da Vinci. Entón, ante esta situación, e dado que o que resulta disso é que o Partido Popular e os poderes nos gobernos aplican tamén ese outro dogma, que é que non existen problemas sociais. Non existen problemas sociais. Non existen conflitos sociais derivados da pobreza, do empobrecemento, do que se le ha dito. Sino que existen problemas de orden público, pois entonces cada vez enxéndrase máis pobreza e cada vez se reprime máis. E a última vai ser esa, non sei se xa definitivamente aprobada, lei de retorno á orde pública franquista, que nos vai a considerar todos delincuentes en potencia e establecer a presunción de culpabilidade de calquer cidadán. E que se exercemos os nosos dereitos constitucionais para manifestarnos, o que van facer é tratarnos como se estuvesen las leyes fundamentales del movimiento, empezando por la ley del fuero del trabajo, que aos nós, cando éramos estudiantes, obrigáronos a aprender ao pé da letra, e que empezaba dicindo, renovando la tradición católica de justicia social y alto sentido humano, que informó nuestra legislación del imperio, el Estado, en cuanto instrumento totalitario al servicio de... Luego que digan que el franquismo no era totalitarismo. Y así seguía, y ya sabemos, a bendición de Dios, que era a condición trabajadora, baixo o franquismo con el fuero del trabajo. Por lo tanto, y remato, sorprenderá ese cadro a vostedes que non exista unha enmenda ou enmendas á sección da Consellería de Facenda do noso grupo parlamentar. Explico yo moi brevemente nos 45 segundos que me quedan. O responsable desa área son eu mesmo. Eu cheguei á convicción de que era perfectamente inútil facela, porque non só non vale de nada, como se está demostrando, non só nos fan vostedes bailar malditos ao son de vostedes para facernos enredar aquí e despois total prefiulgadamente aplicar a súa maioría absoluta como unha tiranía, non como un rodillo, sino que ademais o que está de sobra é a Consellería, porque perfectamente pode estar instalada non na Moncloa, senón na calle Génova, e digo Génova madrileña, non a Génova da Liguria,
y además podría estar perfectamente dirigida por el señor Bárcenas o el señor Crespo, nada más. Muchas gracias. Grupo Parlamentario.